é unha conclusión ou un plantexamento despois do que parece que din os documentos. A verdade, non teño outras referencias que o que están reflexando os medios de comunicación, pero a verdade é que probablemente frente ao que algúns creían e probablemente incluso desesarían, os documentos parece ser que, polo que se va sabendo, indican que o papel do rei emérito na preservación da democracia na intervención decisiva para que non prosperase o golpe ofrece poucas dudas, polo menos do que se desclasificou agora. Polo tanto, toda esta inquina que había contra el dicindo que non era certo todo o que se estaba plantexando sobre o seu papel fundamental na consolidación da democracia en España, pois non é certo. Por tanto, aqueles que defendían esa postura, supoño que ahora terán que rectificar, e o que di Alberto Núñez Feijóo é unha maneira de expresar todo isto, na miña opinión. Pero o rei non estaba fora por iso. Bueno, eu o que digo é que os papeles desminten moitas cousas que se dixeron respecto ao papel nesa data e nesas datas concretas despois do rei emérito respecto a súa intervención na consolidación da democracia. Xa de outras circunstancias eu non quero opinar.